nací en Piñeira, na parroquia de Piñeira, concello de Fonsagrada. Pois allí estuve muchos años, hasta que tenía 16. Y después ya me casé, ya non había colegios ni nada. Los niños lo pasábamos mal con las vacas y con las ovejas, sí, 8 vacas. Unha chamábase Pastora, outra Xovenca, outra Marela e outra Parda, e así. Naquela traballábase todo cas vacas. Eu hacía sacar abono, traer leña e todo eso cas vacas. Patacas, berzas, repolo e cebollas, lechugas, remolacha, todo eso algo. Había fiadeiros, había. Eu fiaba na casa, aprendeu miña mãe a fiar, calcetar e todo eso. Se hacían mantas e se hacían con lino, se hacían chaquetas. Hoxe hai moi poucos. Foron morrendo, marchando, hai muchas casas vacías, muchas casas vacías, sí. Pois era San Antonio, a Nuestra Señora e a Virgen do Carme, facíanse moitas festas, 3. Unha orquesta, bueno, unha orquesta, e tocaban, bailábamos, eu iba tamén ás festas, bailábamos, pasábamoslo ben. Tan ben como agora, que agora tampouco se conforman con nada. Agora xa discotecas e por aí todo. Tiña párrocos, sí. Chamábase Don Manuel. Fixen a primeira comunión, sí. Non había radio, nin televisión, nin nada, era un aburrimiento. Nos que hacíamos por las noches, a contar cuentos. Algo que sabía cuentos moi bonitos, moi chistosos, e cada un contaba o que sabía, sí, na lareira, acorrendo lume bajo. Non fun ao cine. Só fun unha vez, pero desde que xa estaba casada. Xogábamos ao escondite e xogábamos cunha pedra grande, llana. Facíamos así uns riscos, uns cuadros, e despois cas pedras andábamos dun lado para outro. E xogábamos con 8 pedriñas cada un. Nací en Monforte de Lemos. Nada máis nacer, al pouco tempo me llevaron para Astorga, porque mi padre era ferroviario e vivíamos allí. Mamá vino a traerme aquí porque non podía ir la madre a cuidarla. Despois marché a vivir a Madrid. E en Madrid estuvimos unos años, volvimos a Astorga e despois vivimos tamén en Monforte outra vez e despois me vine para Lugo. Fui bastante allí a la Divina Pastora. Uy, éramos muchos, porque tengo la fotografía y éramos muchos. Eran monjas todas, de aquella eran monjas todas. Un uniforme así color caqui, con unas bandas así muy grandes y unos pañuelos. Y mi madre me había rapado. Sí, porque tenía el pelo creo que muy débil y salí con un lazo así muy grande, así. Yo creo que, bueno, de aquella sí, castigaban por nada. La ponían a la pared, a lo mejor, o así, pero vaya, no. Fui bastante pacífica, no. Pues sí, jugábamos en el patio, jugábamos a la cuerda de aquella, no sé si se acuerdan. Saltábamos y después también jugábamos a la pelota y al diabolo, todo eso. Y además antes también se jugaba en la calle, que ahora ya no se juega, porque tengo nietos y ahora con la maquinita. Porque además fue una época así, bien, que no... Claro, a mi padre andaba, aunque nos porque era ferroviario y en cada ascenso marchaba. Y a lo mejor nos dejaba en Monforte a los hijos y marchaban, no sabe, el matrimonio. Pero vamos, no recuerdo así malos tiempos. Sí me gustaba el tren más que el coche.
En tren viajaba siempre. En coche desde que me casé. Porque ya cuando papá vivía teníamos pase para el tren. Y teníamos un departamento que éramos 4 mujeres y 2 hombres. Teníamos el departamento para nosotros solos. Y veníamos de Madrid a lo mejor por 48 horas. Era la alegría aquella de venir a Galicia y encontrarte con los primos, y eso era una alegría para nosotros. Y además las navidades eran muy lejos, que no son como ahora. Porque antes yo, no sé si era porque éramos pequeñas, cada vez que íbamos a Monforte para nosotros era una alegría, porque la familia de mi madre siempre vivió en Monforte. Y claro, veníamos siempre la familia de mi madre, la familia de mi padre, con eso de que ya no tenía madre ni tal, no íbamos mucho. Pero eso de venir a jugar con los primos, y eso nos satisfacía muchísimo. Naceu en Lugo, no ano 1935. Estive en Lugo hasta o ano 51, na Rúa Progreso, unha especie de guardería onde era unha señora maior que fora monxa, que tiña uns pequenos ali, gardando os pequenos, non sei se a mañá ou pola tarde ou cantas horas, non recordo, os recordos que teño deso realmente non sei se son verdadeiros ou son contados pola miña nai, non? Precisamente deses que contaba a miña nai, hai unha anécdota curiosa, que era esta señora que era unha señora a que apreciaba todo o mundo, porque era unha boa persona, que nos trataba ben os nenos, parece ser, pero cando morreu, enterámonos de que estaba tuberculosa, e todas as nais estaban con moito medo de que algún dos pequenos, ou todos ou parte dos pequenos, colléramos a tuberculose, que daquela era unha enfermidade a que se temía moitísimo, e que estaba moi extendida. O primeiro contacto co ensino verdadeiro de ensino foi con don Jesús Yáñez, que era o pai do doutor Yáñez Rebolo, que tiña a escola naquela Rúa do Sol, Calle do Sol, agora en San Froilán. Sí, ao final da escola de don Jesús, utilizaba lápiz e papel, sí, pero sobre todo a pizarra, sí. Pizarra, ali había varias habitacións onde había pizarra, porque separábannos según o nivel de coñecementos, separábamos o profesor, e ademais facía unha cousa curiosa que agora resulta moi moderna, e que ademais eu creo que era importante, e a min valeume moito, que os que adiantábamos máis, por exemplo, en a tabla de multiplicar, collíanos e separábanos a outra habitación cos que non a sabían, para que nos ensináramos aos rapaces. Eu exercindo de falar en público e de estar ali en frente da xente, tendo 7 ou 8 anos. O primeiro texto era unha enciclopedia, que non sei se era Álvarez, pero unha enciclopedia na que estaba todo, non? Estaba a xeografía, estaba a historia, a física, a historia sagrada, todo estaba ali. Era como unha enciclopedia, claro. Eu creo que era máis ben de poucos amigos, non de pandillas. Agora, de todas maneiras, as pandillas funcionaban, non? Eu vivía daquela en Concepción Arenal, e ali había pandilla en Concepción Arenal, outra na Ronda, outra nas Casas Baratas e outra en García Abad. E había frecuentes encontronazos, máis que encontros, entre as diferentes pandillas, que eran bastante violentos, porque agora entendemos, non? Porque era a pedradas e a couceirazos, non? Ali íbamos a coller os couceiros nas hortas que había, porque daquela, na zona aquela, que era a zona de Concepción Arenal, e despois Agrodorrolo e Casas Baratas, estaba entreverada a cidade co campo, non? Había hortas, polo medio entre as casas había hortas, e entre esas hortas íbamos a buscar os couceiros que servían de armas violentas contra o enemigo. Xoga o fútbol e a billarda, eu creo que eran os xogos máis habituais. Na rúa, eu recordo xogar na rúa Concepción Arenal, unha portería arriba, outra portería abaixo, e despois xogar ao fútbol. Ao principio había tolerancia sobre eso, porque non pasaban coches,
Despois recordo que ao final pois, viñan os guardias a tratar de evitar que fixéramos eso, primeiro con métodos persuasivos e despois xa colléndonos e multándonos, non? Tratando de collernos, non? Porque a veces non nos podían coller. A los 11 años escribí un cuento dedicado a mi tía Manuela y madrina, Manuela Sotelo, y que me publicó un periódico de Ribadeo, donde, por cierto, también mis otros dos hermanos mayores velaron sus armas. Cuando Gamallo Fierros tuvo la ocurrencia de leer ese cuento públicamente en el acto conmemorativo del 20º aniversario de la publicación de Ribanova, yo creí morirme de vergüenza. El primer artículo de mi vida, pagado con 4 duros contantes y sonantes, lo publiqué en Buen Humor, una revista madrileña. Alfredo Luis Francisco Constantino Rodríguez Labajo Grandío. No Campo Castelo, no 17 do Campo Castelo, que chamaban a Casa do Crime, porque dice que ali mataron un home. Ui, recorrí moitas escolas e botaronme de casi todas, a pesar de ser meu pai director de todos os centros de enseñanza de Lugo. Recordo o Colegio das Pulgas ali na calle San Pedro. E me acordo daquela señora que nos daba clase, que era moi maior, sentada no taza do váter, tamén desayunaba un cazolo de migas de pan, non? Ao mesmo tempo que comía, descomía. O que máis ben que me queixaba meu pai de que non me gustaban a mí as escolas aquelas, e por eso me cambiaba de sitio, non? Despois fun a clase tamén a unha muller que era pariente da librería Cervantes. Estaba tamén na mesma calle, un pouco máis arriba, non? E despois fun a Ibarrola, na Escola de Traballo, na parte de abaixo. E na parte de arriba iba a pintura con Antonio Uxa Bermúdez, non? Que me daba dibuixo e pintura. Xa me enseñou ali como preparar os lienzos e tal, que depois non valía para nada, porque xa veñan os lienzos preparados, tipo americano, non? Bueno, o primer contacto foi que facía cos ladrillos, desfacía os ladrillos, non? O que podía con unha pedra, e aquelo veía que daba color, e con un pouco de aceite da cociña, pois sacaba un pouco a pintura, non? Unicolor, non? E con aquilo facía unhas cosas na parede. Miña nai andaba tola comigo porque acaban de pintar o chalé, e eu pintaba as paredes por fora, por dentro, por onde fora con aquela... Non? Habería visto en algún sitio que sempre me chamou a atención eso que os rupestres, non? Aí estaba, continuador dos rupestres. Pero sempre me gustou esa cosa, sempre quise manter na pintura esta cosa que había xente que me decía, pero tens que evolucionar, tens que facerte máis fino, tal, decía, pero como máis fino, eso é unha mariconada, hombre, que máis fino ni que nada, o que ten verdadeiro valor é ser rupestre, non? Esa cosa agreste, aí esas cosas, os dibuixos, esas cosas, e sempre quise manter esa cosa, non? Pero así te paga un pouco, porque ven que non estás moi mira dalí e tal, joder, a mí eso caía moi mal, non? Se instalaba el primer registro de la traída de aguas en San Fernando. Los homiños de Lugo seguían pesimistas y aseguraban que el agua no llegaría con fuerza suficiente a la ciudad. Se engañaron los homiños y triunfó la técnica. Un periódico local informaba con el título de El suceso de ayer de que el 14 de marzo de 1903 la ciudad viviera una jornada de gozo. Autoridades, representaciones, técnicos y numeroso público se apiñaron a la entrada de la calle de Castelar, en Santo Domingo, donde un tubo vertical había sido instalado. El obispo Murúa iba a bendecir el agua, si es que salía, pues muchos lo dudaban.
El técnico, señor Belmás, dio una orden. El agua salió alcanzando 1 metro de altura, pero el arquitecto, como si quisiera lanzar al rostro de los detractores aquel chorro, dio otra orden, y ante el asombro primero y luego entre los aplausos de la multitud, el agua ascendió alegre hasta alcanzar los segundos pisos de las casas. Castroverde, nun puebliño de Castroverde que chaman Pena. Nací no 59, o diciembre do 59. Toda a vida, sí. Toda a vida, despois viñenme interno pa aquí aos 10 anos, no seminario de Lugo. E despois estudiei en Madrid a carreira, e despois volvíme pa Fonsagrada, puxen ali unha asesoría. Pero, bueno, eu en realidad, pois nunca, do pueblo nunca marchei dali. Sí, unha escola unitaria, tiñamos unha maestra moi boa, estudiounos a todos, e li o menos que hai é un bachillerato. E todos, pois hai ingeniero de minas, hai un arquitecto, hai abogados, hai maestros, bueno, hai de todo ali. E unha señora que collía os pais e dicía, no, pero o seu fillo hai que estudialo, e mandábanos uns internos ao seminario, outros para o colexio menor, outros, e todo Dios estudiou. E ali hai unha anécdota moi boa de pequeniños, que claro, non había teléfono, o único teléfono que había máis cerca era en Castroverde, e era un teléfono da operadora, non? Das clavixas, que eu non sei como funcionaba moito eso. E comprou ela un teléfono de plástico que non tiña sonido ni nada, pero bueno, ela dicíanos como era o sonido do teléfono, pois tes que esperar a que vai fazer rin, rin, e mentres non che sale outra persona, e dicíanos ela, para que nos aprendéramos. Pois bueno, daquela era un mundo, pois bueno, parece que falamos de cando os romanos marcharon de Lugo, pero bueno, non hai tantos anos. Eu acórdome perfectamente a primeira vez que viñen aquí a Lugo. Ahora aquí na Ponte da Chanca, eu tiño, subindo a costa aquí do Rato, tiño unha imagen acórdome perfectamente o primeiro día que viñen, e tiño unha imagen de que viña no coche de línea de Castroverde e que vía unhas señoras con as leiteiras encima dunhos burros por aquí pola Ponte da Chanca. Eu parecía unha cousa increíble. E realmente preguntei ora aquí aos veciños, oi, pero iso é verdad que viñan as leiteiras con burro por aí pola Ponte da Chanca? E dicen que sí. E digo, bueno, a miña memoria ainda... E acórdome perfectamente pois ir pola calle da Reina e mirar así para arriba e ver as cornisas que aínda hoxe moitas delas están, pois da casa da confitería Madarro e por aí están moitos, o edificio da Hacienda e todo, e acórdome perfectamente de mirar así para arriba aquilo. E outra anécdota moi boa que cheguei a meus pais, viñen con meus pais, e levaronme a Madarro a comer pasteles. Eu era loco polo dulce, non? Entonces, puñeronme, daquela, eu creo que só había cañas, hojaldres, que agora xa esas cousas non, hojaldres, e pouco máis, non sei se algunha miloja, posiblemente, pero non había outro tipo de pastel. Sí, bueno, sí, os merengues, sí, pero bueno, as especialidades eran 4 ou 5, non había máis. E bueno, eu como me gustaba tanto dulce, puxeronme un platado de pasteles. E eu que a vergonza non os comí, non comí ningún. E cheguei despois á casa, e dixen, bueno, pero eu son tolo, ou que pasa, mira, con aqueles pasteles tan... E non os comí, despois casi me caían lágrimas por non os haber comido. En Bolaño,
Ali vivín hasta que me casé. A niñez, moi mimada, todo moi bien. A partir da niñez, empezando nos 16, 17 anos, entonces, miña madre xa non me deixaba salir, xa eu quedaba na casa chorando, bueno, non me deixaba despois ir ás festas. A escola foi hasta os 14 anos. Pois a escola primeiro estuvo na Retoral, que agora tiraron a Retoral, que estaba abaixo da iglesia. Estuve na Retoral, con tal don Tositeus. Castigaba os maiores, e eu, claro, esa xente que era maior, pois eran como linos, conocemos todos, non? Pois tiña moita confianza con eles, e castigábaos e puñíaos de rodillas, entonces eu choraba por eles, pedíalle que non nos castigara. Eso sí que me recordo moito deso. Despois, sí, xa, eles non iban, e eu pasei xa ao outro colegio. O que nos poñía era moito de rodillas. E acórdome que daquela levábanse unhas medias de lana que se facían, e metían, os chavales metían por abaixo para estar, e poñíanos cos brazos dereitos, e, bueno, en fin, non. Aí, bueno, de alumnos ainda éramos. Sí, porque había familias numerosas, porque mesmo de Palmeiro eran moitos hermanos. Ademais, tivemos un profesor de Salamanca, maravilloso. Bueno, eu podía saber, porque daquela era a enciclopedia, o grado medio, o grado, pasamos ao primeiro grado, ao segundo, pero, bien, é moi distinto do que dan agora, non? Pero, bueno, bien. Era a enciclopedia que traía de todo. Eu cheguei a raíz cuadrada, a raíz cúbica, bueno, todo, porque agora xa son diferente todo o que enseñan por medios de números, e eso sí que xa non. Pero en matemáticas e todo eso, pois, non. A isto, al cor de la patata, bueno, bien, así. Eu non era desas así que correran moito, pero, bueno, sí, teño xogado, sí. Bueno, eu, por exemplo, eu non colaboraba, pero había chavales que tiñan que ir ao mellor, ou polas vacas, ou, en fin, non. As mallas xa fun. Eu as mallas tamén pasábalo moi ben. Nas mallas era unha alegría. Eu a malla gustaba moito ir, sí. Pouco se podía mociar. E había festas en Castroverde, e non me deixaban o mellor ir a Castroverde, porque a festa antes terminaba ás 10 da noite. Non. Pero a Castroverde, bueno, ainda me deixaba, pero outros pueblos de alrededor, como Souto, Outeiro, Serés, e todo, aí xa non me deixaban ir. Yo era muy aficionada a los toros y sabía todo lo relativo a ellos. Un vecino, el primero en tener televisor, me invitaba a verlos. Pero la primera vez que fui a Sarria a ver una corrida se me cayó todo el encanto de la pena que me dio. Porque eran chiquillos, que no eran toreros, y les ponían la espada y no atinaban. A mí me dolió tanto aquel maltrato que dejé de interesarme. Nacín no Portomarín Vello, no antigo Ponminis, aquel vello pueblo que nos inundaron hai agora 50 anos. En Portomarín pasei prácticamente a miña vida, menos na época de estudiante, e no servicio militar, o resto da miña vida foi Portomarín. Pois, mira, eu nazco no ano 34, a principio do ano 34, fui unha escola moi xoven, porque estaba a escola aínda non 20 metros da casa, había uns maestros moi xóvenes, e vos maestros. Eu non podo olvidar nunca o meu maestro, que era don Juan Castro Flores, que nos levou a prácticamente a maior parte dos xóvenes de Portomarín a un bachiller superior naquele tempo, que eran 7 cursos aquí no instituto, e despois era revalida en Santiago. Eu ainda recordo cando, como neno, íbamos ali e tiñamos a escuela aquela que era na casa do Concello, na primeira planta da casa do Concello, había 3 departamentos, que eran 3 avanzadillas. Empezabas atrás, nunhos asientos que había daqueles de bancos de madeira normales, empezabas atrás, xa era unha ilusión
cando 2 ou 3 cursos seguintes te pasaban a fila do medio, e despois cando se acercaban xa dun estrado que parecía un vello, como se fose unha separación dunha cárcel casi, porque era un estrado cunha separación cunhas rexias de madeira. E cando te pasaban para adiante, para rexias de madeira, aquilo xa era unha felicidade, donde te sentías xa medio realizado e casi un alumno avanzado. Bueno, don Juan Castro Flores foi un maestro que, por desgracia, naquelas épocas tan difíciles de posguerra, por decirse, ele tiña xa aprobado os cursos de inspectores, pero tuveron un marginal e non foi inspector. Pero era un maestro cunha preparación de tal categoría que, a excepción de idiomas, o resto daba el, e era un gran matemático. Eu creo que os alumnos que salimos da mãos del ainda podemos presumir de que sabemos sumar e multiplicar ben, porque era un gran matemático, unha gran figura. E repito, depois eu tuve necesidade de facerme os cursos aquí en Lugo, no instituto, e houve que aprender latín, griego, francés, por desgracia non nos deixaron estudiar inglés, e menos alemán, pero naquelas fechas defendíamonos perfectamente en francés, e ele era o maestro que nos daba todo eso, prácticamente. El, o maestro coxo, chamamos nosotros, don Xesús Vázquez, un maestro de Monterroso, entre os dous, un completábase co outro, un complementábanse moi ben, levaron a moita xente de Portomarín a un nivel superior, donde prácticamente non había máis que presentarse á Rivalidade de Santiago, e a maior parte cunha preparación bastante alta. Escribíamos, en un principio, cando empecé a escuela, escribíamos en aquelas pizarras que había normales con un pizarrín, e ali era onde facíamos as escrituras. Pero xa don Juan, un pouquiño que íbamos con un nivel medio nada máis, xa nos pasaba a ir aos enceraos, donde había que escribir ali unha redacción calquera no encerado o que che sentoxase. Pero había 3 grandes encerados e nos pasaban ao encerado a escribir xa no encerado. E bueno, despois xa empezou a normal, xa había as libretas, había que coller apuntes. Eu recordo, e aínda podo declarar o mismo, eu non sei escribir. Falta de ortografía, penso que non cometo. Pero non sei escribir porque había que aprender as leccións que ele explicaba e coller notas. Despois leíala na casa e o día seguinte había que resumir en un escrito o que aprendera da lección. Xa que eran épocas donde había que estudiar de verdad, e era moi bonito a forma que tiña don Juan de explicar as leccións todas. E na época de estudiante, daquelas estudiabas aquí en Lugo, incluídos sábados, hasta mediodía, e pois había que ir en bicicleta moitas veces a Portomarín, onde pasábamos o fin de semana. En bicicleta porque os coches, moitas veces, non había coches todos os días, había coches días alternos, e os sábados terminaba salindo o último ás 12 da mañá. E as clases terminaban ás 2. A miña bicicleta levábame como hora e media. Unha carretera sen asfaltar, chea de pedras, que máis de unha vez había que levar un neumático de repuesto porque sabías que ibas a pinchar. Había tamén que moitas veces que se pasaba alguén, había que facer dedo, pero en aquel momento, hai moitos anos xa, pois escaseaban moitos os coches, e se cada en toda a mañá ou en toda a tarde non che pasaba máis con coche ou dous, paraban ou non che paraban.